mañá, 28 minutos en calquera momento do día, tarde da noite, cando lle deso play, por exemplo, a nosa páxina de Facebook, a este vídeo, para toparte coa realidade que temos en Santiago de Compostela. Todas as entrevistas coa xente que nos visita aquí no noso estudio, ademais de poder escoitar agora mesmo no 97.7 da FM, as trasladamos tamén ás nosas redes sociais. Radio a Carta, que lle chaman, único medio que fai este sistema e que tantos parabéns está dando, porque quizáis a esta hora pues estás de aquí para lá comprando un paraugas, que si cita no médico, que si no supermercado, o pan de molde para merenda. En fin, en calquera momento podes escoitar as entrevistas de actualidade desta casa e non só escoitar, senón ver, porque a veces os xestos tamén fala. Levamos dende o mes de xaneiro arroupando, mimando e falando dunha actividade que xurde de 12 comerciantes, 12 empresarias, 12 valentes, na maioría dos casos 12 autónomas, que eso xa ten adherido valentía innata. Moitas veces, pois, máis que poñer o foco, sempre o digo, nesta campaña 12 comercios, 12 sensibilidades no propio comercio, queren poñer o foco, desvialo hacia esas entidades, asociacións, que tanto fan, e moitas veces, pois, nun aspecto máis sombrío, sen recibir moitos aplausos, polo xeral, polo xeral. Imos a saudar e dar a benvida a Sandra Villaverde. Sandra, bos días, eres a responsable da xoguetería Escondite. Hola, bo día. Benvida. Que é isto de xoguetería Escondite? Onde está desubicada? Que o que facedes? E dende cando? Contame. Ben, a xoguetería Escondite empezou a camiñar pois un 18 de decembro de 2018, xa finalizando, non? E, bueno, foi como unha espiniña que quixen sacar eu dai, non? Facía anos, entrei por casualidade, o que era un traballo temporal, mentras estudaba nunha librería emblemática. Ali tamén tiñan xogo educativo, nunca o vira desa maneira. Entón, tiña tamén unha parte de pedagogía, que quería estudar magisterio, dime conta que non era esa a miña vocación. Botei 7 anos ali, non? Empapándome. Ben. Claro, é unha xoguería que aposta pola educación en sí mesmo, xoguetes educativos. Eso é. Sí, é o que prima. Sí, que falando así dunha forma coloquial, todo xogo que entre no escondite ten que ter chicha, non? Ten que ter algo, ten que ter un aprendizaxe, algo que poidamos absorber. Vale, onde estades ubicados? Para a xente que aínda non vos localiza, que serán 4 ou 5, pero bueno. En Rosalía de Castro, número 1, pretiño da Alameda. Aí, o carón. Escondite, no ano 2018. Vamos transitando ben, sí, vamos... Creo que é agora cando empezo a ver a luz. Sí. Colleunos a pandemia con 1 ano e 3 meses. Claro, que por eso. Moi cedo, non? No tempo que tiñamos que visibilizarnos, non? De apostar por esa publicidade. E de repente, apagouse o mundo. Explotou polos aires. Bueno, e recuperando e demais. Bueno, estamos nunha época, o decía, un xoguete e máis educativo sempre é bo momento para agasallar, pero agora no Nadal, pois o mundo do xoguete como que cobra máis vida, pero isto é unha xoguetería para todo o ano. Para todo o ano, sí, e para todos e todas. E para todos, ¿no? claro. Sí, vai con esa filosofía na que eu creo firmemente que o xogo é máis que diversión en nenos, que é importante, pero que é unha ferramenta, non? É un vehículo sobre todo de aprendizaxe de moitísimas cousas. Entón, quixen dar a ver ese concepto, non? É un pouco máis ampliado, por eso está dividida en dúas partes. Ten unha sala onde podes vir xogar e comprobar que tamén é para ti. Entón, tamén aí temos dende bebés, adultos, educación especial, por suposto, porque é para todos e todas. O sea, vas, probas e dis, isto resulta, é divertido, é curioso. Sí. Bueno, participas en 12 comercios, 12 sensibilidades. Levamos aquí dende xaneiro, falando cunha, coutra, e agora chega outubro, xa por fin. Por que escolliches a asociación, esa entidade, todas teñen un porqué? Algúns, porque en primeira persoa sinten, padecen ou se involucran nesa asociación, no teu caso? Sí, un pouco así tamén. Sí, tamén, non? Sí. Eu vin a diferencia, non? Cando tiven o meu pequeno ingresado no hospital, era algo como pasaxeiro, non? Pero estivo 9 días sin poderse levantar da cama. Esa escola, con esa función que facía, con esos traballadores e con esa humanización que vin nese ingreso,
foi un antes e un despois, é dicir, outro día falaba con Maite que lle preguntaba ao meu pequeno que xa ten 14 anos que recordos tiña e decía que do que máis acordaba, o sea, deses ingresos que foron varios, que era dos xogos que lle levaba eu, máis dese piano que lle deixaron tocar, e do mago que foi onda el, é dicir, un ingreso é duro para canto máis pa un pequeno. Entón, se se humaniza desa maneira, pois cambia o conto. Maite Autrán, Sí, o sí. dixen ben, non? Díxetelo perfecto. Bueno, eres membro desa obra social de pediatría, Sí. fala no caso desa escola, supoño que do Chus, Sí. pero abranxe moitas máis actuacións, non? Sí. Contanos un pouco, que é toda a obra social de pediatría? Bueno, pois a obra social pediatría nace máis ou menos como cando abriu Sandra, iniciouse no 2018, por decirlo así, sobre papeles, pero xa levaba moitos anos atrás facendo funciones como que conta Sandra, non? Que tendo en conta pois a voz dos nenos, dos familiares, dos papis, dos irmáns, e tamén, por suposto, do persoal de pediatría, enfermeros, médicos. Entonces, vendo que facía falta algo, pois unha necesidade, a que sexa, intentamos botar unha man, que ao final é a nosa función, que é mellorar a vida dos rapaces cando estén, sobre todo, que son nenos que moitas veces son enfermedades puntuales, como lle pasou o neno de Sandra, e moitas veces son enfermos crónicos, non? Entón, duración de estar ali moito tempo, marchan, volven, entón, claro, pois o que nos tira a nos moito, pois é, ademais de é un pouquiño moi similar ao que conta Sandra tamén, buscamos melloras no hospital non solamente na aula, que sí que sei tamén, por suposto temos un diálogo tanto co persoal da aula como co servicio de enfermeras e pediatras de toda a área de pediatría, de todas, que estou falando da UCI pediátrica, das urxencias pediátricas, da planta de hospitalización, da planta de consultas externas, o sea, hai moitas áreas, non? Entón, na que botaron a man. E entonces surde deso dunha necesidade de intentar levar a cabo proxectos humanos, tendo en conta a humanización hospitalaria que, nós apostamos a tope por eso. Claro, que acaba de misturar enfermidade, humanización, trátase de intentar non esquecer que están nun hospital. Exacto. Porque penso que o 100% non, pero evadirse por momentos, sí, que haxa sorpresa. Sí. Eu lembro esa escola de facer radio ali, Sí. que temos que retomalo, ten que entrar a radio ali de novo. Vamos, porque estades pasaba moi ben. invitadísimos. Lembro un día que foi Nuria Fergó, que era unha sorpresa Sí. que levaba a radio, outro día que foi Manu Tenorio, Sí. os caños, son unha sorpresa que nese momento están noutro lugar, noutro momento, cun sorriso, eles e os pais. Sí, sí. E o persoal... Mira, estou contando, estamos sorrindo. Sí. E o persoal. Que é maravilloso. Que, a mí, de verdade, me pongo a pele de galiña porque é certo. É maravilloso cando se fai unha actividade que primeiro decir que estades todos invitadísimos a vir cando queirades. Buscamos data. É unha oportunidade, maravillosa cando faz unha actividade ves que se lle ilumina a cara moitas veces, a tanto, eu creo que lle gusta tanto o persoal, falo de celadores, de todo tipo de mantenimiento e tal, que se ilumina a cara a tanto o persoal como as familias e os nenos. Porque o teu peque, Sandra, digo que está no hospital, digo que está ingresado, espero que este todo xa ben, perfecto, pero claro, ese momento, ese trance, que agora se recorda, incluso con cariño, podemos dicir, que algo tráxico, que ninguén quere estar enfermo en un hospital, pero que se converta con algo de emoción, é que isto é increíble, non? Masia. É masia. Sí. Tal cual. Por eso aposto, porque non reparamos moito nestas cousas. Ata que chove, ata que trona, no Santa Bárbara non... Sí, penso que é importante porque queda no recordo, non? Queda como unha boa experiencia ou un trauma total. Entón, si podemos minimizalo, por que non?
Claro, crear actividades. Dicía de un mago, dicía de sorpresas varias, vamos. Claro, é que, bueno, de feito xa digo, un pouco que contabas ti, un dos nosos lemas, que axúdanos a debuxar sorrisos. Ese é o que tratamos, vale? Que, bueno, son tres, que investigamos polos nenos e cuidamos dos nenos. Son os nosos tres lemas, vale? Entón, tratamos de que os nenos se vayan con un bo recordo, vale? De que lembren pois, esa persona, esa actividade, esa sorpresa que lle demos. Nós o que facemos bueno, pois é intentar, ademais, por supuesto, de buscar recursos para a investigación, que é algo que tamén... Bueno, agora falamos das necesidades, que se poño serán moitas para... Sí, exactamente. Pero despois, ou das actividades, como moitas veces surde de... Como, por exemplo, ti me acabas de decir o da radio, ou Sandra, surde de, a mellor, unha persoa que pasou ali, tuvo un familiar, o seu fillo, di, pois eu tamén podo... Se me ocurre que podo facer isto. Isto nós apostamos moito, que se poden poñer en contacto con nós pola nosa web, ou polo teléfono, facernos propostas, pois mira, de repente eu fago no meu tempo libre, son mago, ou podo facer unha charla sobre un policía. Estas cousas pasan moi a menudo. Ou teño unha empresa tamén de, a mellor, ou de xogos, podo facer unha actividade cos nenos. Sí. Bueno, pode ser 1000 cousas. Nós estamos super abertos sempre a escoitar o que a xente propón. E despois tamén, pois eso, levar actividades que se fan, actividades que non sei se, bueno, se che conto ahora. Por favor, sí, contame todo o que queiras. Bueno, temos actividades que vou dicir, non? Pero si son super chulas, como por exemplo, eso, cando ven Sandra, por exemplo, que hai pouco, a semana pasada, veu a facer un taller de lóxica divertida, que bueno, que é super chula cos nenos, un pouco que contaba ela, que contaría ela mellor sobre xogos que, ademais de ser divertidos, cos que se poden aprender moito, non? Entonces, nós apostamos, por suposto que un mago tamén é igual de importante e tal, pero tamén apostamos moito por actividades que sean educativas. E despois tamén temos unha actividade que empezouse a facer o ano pasado, que se chama Boas Vibras, vale, que é xunto con colaboración de Onoia Harfest, que é Rodrigo Romaní, o responsable. E entón, pois foi unha idea, empezamos a traer músicos, arpistas, vale, maravillosos, que veñen no seu tempo libre, vale, a tocar aos nenos. É unha actividade que facemos tratando de, pois ir recorrendo igual, tendo en conta todo. Neste caso, recorremos a UCI pediátrica, sempre tendo en conta, preguntando pois, aos responsables se se pode ou non se pode, e despois tamén a planta, e mirando, hai nenos que, pois están largos períodos, e suele ser unha actividade que se fai unha vez a semana, cada 15 días, e a xente responde, volvo a decir, tanto o personal como os pais, como os nenos, é maravilloso. E como eso, pois tamén a actividade que temos de cine, que se chama Luces, Cámara e Ilusión, que levamos ao cine unha vez ao mes, o primeiro xoves de cada mes, pois o salón de actos... Proxectas unha peli. Sí, pero é que, pois acondicionamos o salón de actos, tal cual un cine, escuro, ca pantalla, traemos palomitas, cunha taquilla, ou ca entrada, porque para que os nenos, polo menos, ese ratiño, pois se esquezan de que están no hospital. Tamén é unha oportunidade tamén que o facemos aí, que é como se algún neno está de cumple ou vai estar en breve, decímoslle, pois, mira, se queres celebrarlo aquí, ou dille a teus amigos que veñan e podelo celebrar aquí. É unha actividade moi chula, que poden ir nenos que están ingresados, ou do hospital de día tamén, que non me quero esquecer tamén, decir que poden vir nenos do hospital de día. E esa é unha actividade tamén moi emotiva, o carrito das sonrisas, xa que temos moito carrito, que é un carrito que percorre a UCI pediátrica, que son unhas psicólogas, vale, de Compás de Barbanza, que percorren a UCI e a planta tamén. Xunto con eles, levan unha chea de actividades, e según a edade do neno, pois vanlle preguntando que lles apetece, faña unha receta de a ver cal é o deseo máximo que teñan. Entonces, nós tratamos de, si se pode,
intentar pois leválo a cabo. Pois, por exemplo, que nos pediron hai pouco que se podía ir a súa mascota a ver os nenos que levan moito tempo. Entonces, puidemos arreglalo para que nun momento, nun lugar específico, falando con mantenimiento, con protocolo tal, para poder levar a cabo. Facelo realidade. Exactamente. Joder, es que eso... E é moi emotivo e é super chulo, ou xa digo, pois de repente, pois eu quería, a mellor pode ser simplemente unha actividade ou unha visita especial. Entonces, son actividades eso que son moi chulas. Bueno, non quero esquecerme que dentro do carrito das sonrisas tamén está o diario da UCI, que é como un diario, vale, de hospitalización do neno, vale, que pode ser que nos vai a servir a nós para o futuro tamén, para ver os resultados, xa como se sinte o neno, non como se sinte, que é o que desea, que é o que cree que hai que mellorar, que recordos garda. Entonces é un diario que despois nós vamos a intentar recapitular e, como sempre, sacar ideas novas e novos proxectos. Bueno, e moitos máis, pero... A mí se me poñendo a pel de galiña, mira que hai 1000 entrevistas aquí, pero é que lembro esa saída despois de facer radio, que saías, non sei se hablaba de tocado emocionalmente, pero sí que saíamos tocados emocionalmente, tanto técnico como a min, incluso agora hai emoción en todo iso. Por eso que me estuve poñendo nesa pel empatía 100% dos máis novos que están aí pois pasando un momento grisáceo na súa vida. Que importante esa labor, que importante, Sandra, poñer a obra social de pediatría, polo menos nun anaquiño de radio e con diferentes actividades que supoño que vai haber. Non sei como se vai difundir todo este mes de outubro, 12 comercios, 12 sensibilidades, con escondite e con obra social pediatría. Que sinerxias hai? Primeiro, hai un punto informativo no escondite, un stand, que nesa mesa tamén hai produtos de merchan, non? Para eles, donde informamos de que fan, como poder colaborar, como dixo ela, de múltiples maneiras. E despois hai actividades, non? Que aí pois virá o día 10, Brazo Linda, con... Aí ten. Estas dúas, se queres comentando entre as dúas. Pero que conte. Sí, Brazo Linda xogos, non? Que ven a facer unha sesión de xogos o día 10, ás 6. 5:30 ou 6, sí, creo. Por aí anda. Bueno, aí ás 5:30, sí, creo que se puxo todo. Despois, o día 17, hai un taller de emocións con Ángela Delgado. O día 24 hai un contacontos con Julia Pereira. E o 28 de outubro hai un obradoiro de primeiros auxilios con Monse Berrocal, Monse López e Susana Rey. Vale. Bueno, movimento, Sí, actividades varias. Pasademe despois eso por WhatsApp para del hilo tamén aos comentarios e demais. E claro, as necesidades, isto necesitase cartos, necesitase voluntarias, principalmente. Sí, exactamente. Ideas pode haber moitas, pero despois leválas a cabo ten os seus recursos. Sí, é certo. É o que se necesita principalmente. Principalmente, sí, temos que decir que sí que é fundamental, sobre todo para a investigación, que é o que é máis costoso, moi costoso, pero tamén é certo o que decías ti, que ademais de ideas, que non quero decir que para nós tanto estamos super agradecidos con unha persona que poida colaborar con unha donación que faga de material tamén, vale, que tamén quero dicilo, quero dar as gracias a toda a xente que non vou mencionar para non esquecerme, pero de ningún, quero dicir, pero tamén o material sí que é certo que aquí no xa en Santiago ou tamén falabas ti de concellos tamén da zona, nos fan donacións. Moitas veces, pois que vos fai falta, eu teño este comercio de isto, podo vos axudar, igual non poden axudar de maneira financiando algo, pero sí que poden donar facendo unha donación de isto. Tamén é moi importante para nós. Ao final son cartos, pero en materiais, vamos. Claro que sí. Entonces, hai algunha necesidade agora, xa que estamos falando de produtos, hai algunha necesidade que vos leve a unha, non sei se urxencia, pero de necesitar algo realmente? Bueno, necesitar, a verdad... De todo claro, todo necesitar, momento, nós temos moitos proxectos, é verdad, certo.
o número un, xa digo, falo da investigación, pero despois tamén, pois, ahora, por exemplo, temos un proxecto que xa está levándose a cabo, pero estamos todavía esperando, pois para facer uns puntos de lectura, vale, para as áreas pediátricas. Entonces, pois sí que estamos intentando conseguir maneiras para que non un carpinteiro, eso sí que sí, ou que nos poidan facer. Temos unha idea, vale, moi chula, e entón a idea sería, eso sí que é unha cousa que precisamos, sempre precisamos, que tamén agora como estás dicindo ti, sempre precisamos xente que nos queira aportar regaliños, detalliños, vale, para os nenos. Que unha das cousas que facemos é que temos en conta os rapaces que están ingresados e pasa o día do cumpleaños, non? Entonces, nós no día do cumpleaños queremos levarlle sempre un detalle. Sempre lle levamos un detalle. Entón, sí que é ideal que xa temos algún colaborador, algún autónomo tamén, que como Sandra, que colabora, e que nos bota unha man. Pero eso sí que é unha cousa precisa, porque ao final son edades moi amplias, de 0 a 16 anos, e nos ven señal, pois eso, xente que nos axude para iso cando é seu cumpleanos, cando teñen un mal día, igual queres levar un detalle, cando precisan. Eso é algo tamén que facemos, e despois nos temos, pois axudamos moito, como decilo, somos moi amigos dos Reyes Magos. Moi amigos dos Reyes Magos. Tedes contacto directo coas súas majestades? Sí. Temos aí un contacto directo. Vale. E entón tamén tratamos de ese día que é super especial, que vos invito a vos a vir ese día, que é maravilloso. Pois isto, que a ningún neno dos que estén ali que lle toque pasar ese ratiño, se están en urxencias tamén, que hai que telos en conta, ademais dos que están na UCI, ou lle tocou ese día pasar polo hospital de día, ningún neno que este aí, pois teña un agasallo, non? E, bueno, pois isto é quizás, todos os días, digo, son días, hai días que son maravillosos, emotivos, bueno, pois eso. Pero o día dos Reyes Magos, que é un día moi especial, e nada, pois sempre nos ven que teñamos duendecillos que nos axuden tamén para comentarlle aos reis, todo que nos pode botar unha man. Donde vos localizan? Falamos antes de Escondite, Rosalía de Castro, aí preto da Alameda e demais, hai que ir. Colgaremos en comentarios o cartel para ver as actividades, resumiremos todo na nosa página web, en fin, pero onde vos localizan? Bueno, nós estamos no hospital, no Chus, vale? Estamos na planta -1, na UCI pediátrica, vale? No que ven sendo a secretaria de pediatría, vale? E entón, ali poden contactar con nós, poden baixar, poden buscar a preguntar por Maite ou Belén Mosquera, vale? E se non, xa digo, tamén por medio da web, polas redes sociales, temos un correo electrónico que é moi faciliño, que é obrasocialpediatría@gmail.com, e tamén temos un teléfono de contacto, que, bueno, podo dicilo, pero aparece todo na web, nas redes sociales, que é o 610 21 56 86. Pois que interesante todas estas formas de contactar, de axudar, que interesante 12 comercios, 12 sensibilidades, que cada mes pois falamos destas cousas. Seguramente estaríamos falando de outras moitas, porque a actualidade moitas veces nos deriva en que si chove, en que si ven un furacán, en que tamén é noticia, pero neste caso nos detemos de algo con sensibilidade e de comercio, de aí o nome da campaña. Xoguetería Escondite, con Sandra Villaverde, que dixo, quero participar desta xuntanza e poñer o foco na obra social de pediatría, con Maite, nomeaches tamén a Belén Mosquera, o resto de xente que bota unha man para facer máis doada o tránsito dos máis peques por un hospital, por un centro de saúde, que lle mandamos un bico. Deixame mandar un bico a todos os rapaces e rapazas que poidan chegar a escoitar esta entrevista e que estén agora mesmo ingresados, agora mesmo. Que quizáis en canto escoiten esta entrevista xa están fora. Os meus desexos para que estén xa na casa cos seus. Algo máis que apuntar? Sandra, Maite, Sandra, para concluir, dixemos un pouco todo.
Sí, Sí? que penso que quedou bastante claro. Ahora é animar, non? A polo menos que se informen, non? Que miren que hai cousas así que fan moita falta, que calquer día nos toca, non? É dicir, isto é unha asociación, foi o que máis tamén me prendeu, non? Para escoller isto, unha asociación daqui de Santiago, non? É que nadie está exento de que lle beneficie en algún momento, entón podemos ir empezando a colaborar desde agora, non costa tanto. A min gustaríame solamente primeiro agradecer a Sandra, que é un amor sempre disposta a botar unha man. E, ademais de Sandra, pois agradecer a todos os compañeiros, que somos moitos os do equipo, que, bueno, que botamos unha man, sempre temos ideas, e tamén agradecer a toda esa xente que colabora da maneira que poida. Pense xa donando un libro, da maneira que se xa facendo unha actividade, e animar a xente que nos faga preguntas e sugerencias, que nos estamos abertos a escoitar novas ideas. Pois a min só me queda, de verdade, darvos os parabéns por formar parte desta iniciativa, e grazas a formar parte desta iniciativa, ainda que vería outro momento, pero grazas, estamos falando aquí agora na Radio de Compostela, e o Gallá, pois, xurda unha oleada de colaborativa a todos os niveis. Ojalá. Para facer que isto perdure, pois con menos necesidades, con menos choro de quen organiza e que quere cumplir tantos desexos que hai por cumplir. Graciñas as dúas. Que estaremos moi pendentes desas actividades para ver se podemos, non sei se todas, pero algunha, cubrila e estar aí presentes. Perfecto, pues moitísimas gracias. Graciñas as dúas. Moitas gracias. Escondite Obra Social de Pediatría, teño en conta. 12 comercios, 12 sensibilidades.